No lugar do Freixeiro, en Quiroga, abastecéndose das frías augas do río Lor, atópase unha das piscifactorías adicada á troita máis grandes de Galicia. Piscilor, empresa familiar que se abriu hai 45 anos, é a única que existe en toda a zona sur da provincia, e xunto coa de Baralla, as únicas da provincia de Lugo. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitaba as instalacións onde tivo ocasión de comprobar o funcionamento da piscifactoría, acompañado polo concelleiro de Medio Ambiente e Medio Rural, Luís Manuel Arias. A visita, guiada pola xerente Silvia López, comezaba no lugar de captación das augas do Lor, que tras pasar polos diferentes tanques nos que se atopan as troitas, volve novamente ao seu leito. Dende esta piscifactoría saíron o pasado ano 217 toneladas de troita arcoíris. A súa comercialización foi a partes iguais entre Galicia e o resto de España. Produción que a empresa tenta aumentar contando con axudas da Consellería. 3 socios fundadores que siguen ahora as súas familias e somos 10 personas traballando. Posibilidade de traballo? Sí, se hai un pouco máis de produción, que é o que vamos a intentar, sí que podemos facilitar algún posto de traballo máis. Por eso, que non se nos olviden do rural, que é super importante, os postos de traballo. É importante que a Xunta nos axude moito o do rural, sobre todo o interior, que estamos como un pouco abandonados neses casos, pero, bueno, vemos que de vez en cuando tiran por nós e vamos a aceptar a axuda, desde logo. O conselleiro do Mar aproveitou a visita para agradecer o traballo desta firma, que contribúe a dar calidade de vida ao territorio, á vez que forma parte da marca coa que coñecen a Galicia no tema da alimentación, unha calidade absoluta. A mellor forma para que os territorios teñan vida é que haxe vida económica. E vida económica dá as empresas como Piscilor. O seu traballo, a súa xente, a súa implicación fan que realmente aquí tamén haxa actividade e que realmente os povos do interior, como no que estamos ahora mismo, no concello de Quiroga, tamén haxa esa vida que é necesaria para o noso territorio. Estamos a producir os produtos de mellor calidad que hoxe en día se poden poñer no mercado. Galicia ten unha marca, que Galicia na alimentación é calidade absoluta. En Piscilor críase a troita arcoíris a partir de ovas que traen doutras piscifactorías, motivado porque as augas do río Lor son demasiado frías para facilitar a posta de grandes cantidades de ovos. Unha vez que eclosionan, vanse colocando en diferentes tanques dentro dunhas instalacións pechadas, que irán deixando a medida que aumente o seu tamaño. Para trasladar os peixes, primeiramente faise a man, para evitar o estrés. A medida que o seu tamaño é maior, este traslado aos diferentes tanques, sempre segundo o seu tamaño, faise mediante un bombeo especial coa auga incluída. Estas instalacións, ademais de á venda, están abertas ao público en xeral, que pode acudir a visitalas de maneira especial cos máis pequenos. Nestas visitas non será difícil observar tamén alondras, corvos mariños ou garzas atraídos por un dos seus alimentos preferidos.